A Liga Galega de Traíñas contará con 9 tripulacións da comarca do Barbanza. A competición disputarase durante o verán do 2022. A calidade do remo na zona do Barbanza é unha realidade e non sorprende xa a ninguén. Logo das boas actuacións a tempada pasada, este ano, un total de 9 clubes foron inscritos para participar na Liga Galega de Traíñas, que terá lugar este verán. Deste xeito, a comarca sitúase como a que máis embarcacións aporta na competición feminina. Os clubes distribúense en 3 categorías: LGTA masculina, B e LGTA feminina. Por un lado, os representantes da zona na masculina serán Cabo da Cruz, Puebla, Rianxo e Esteirana. Os boirenses tentarán facer de novo un bo ano, que o curso pasado lles serviu para participar na Euskolabel Liga, a maior competición nacional. Na división B, os remeiros de Muros tamén participarán. Doutra banda, na feminina, haberá presenza de 4 tripulacións: Cabo da Cruz, Ribeira, Rianxo e Puebla. Cabo é vixente campeón nesta división e loitarán por revalidar o título dunha categoría que este ano se agarda que sexa máis disputada ca nunca.